Depende de cuidado, ¿eh? A ver si está de su voz de lo mismo. Chacho, digo a ti que sí. Son depende. Depende si van a salir, no, yo lo creo. Depende de lo que interesa. Por mí. Imposible deixar de lado unha das sesións estrellas deste festival. Faime especial ilusión porque eu criei-me con este festival. E aparte un ano donde temos unha directora dun festival importante, por fin, non? Que tamén é un orgullo. Un ano onde as creadoras mulleres pues están visibilizadas. Miriam Berrol, Jaione Camborda, co seu primeiro longometraxe, moi coñecida Sara Gabron, de Irache Fresnela, que vai estar tamén para presentar. Seica, a crítica cinematográfica máis importante que existiu. Foxy Brown, protagonizada pola musa de Tarantino Pangrier, tendo algunha pista en redes, verdade? Pero, bueno, saberemos. Pero que cada usante de cómics, que recibió Pulitzer de Aipo, como o documental de Terrence Malick, Voyage of Time, que se quedó con la niña.